É que mira o que tes Estou aquí, meu intentando rei. rascar o xelado, pero xa temos aquí os ovos. Porque facémonos unha pregunta tamén, mentras ides votando, dá menos ovos as galiñas coa calor. Moita atención, porque vimos de pasar a vaga de calor máis extrema dende que hai rexistros, no ano 1975. E falar de moita temperatura, por 4 graus por riba dos valores normais, e facémonos unha pregunta. Obviamente as galiñas teñen que sufrir e moito con esas temperaturas, Rocío. E sofren, E sofren estrés por altas temperaturas. Mira ti que algunhas galiñas de tanta calor o que pasa é que se lle cambia hasta a cor da cresta. Eso nos conta Flavia, que é agroinfluencer. E fomos ata ali ondela, a estrada, e moito ollo porque ela mira que fai remedios para sacarlle o estrés ás galiñas e ainda así póñenlle pouquísimos ovos. Home, Flavia, que tal? Canto tempo? Muaca, muaca. Bueno, véxote aquí alimentando as poñedoras. Estamos dando yo almorzo a ver se arrancan as maquinarias e empezan a poñer oviños. Escoitaches iso é que non almorcei. Non tras algo por aí? Pois sí, vamos a aproveitar e probar os oviños porque desto non creo que che apeteza. Veña, onde están os oviños? Vamos para lá. Oh, pero onde están os ovos? Pois, Alba, é moi cedo, eu creo, Sí, o sea, pero despois haberá, non? Bueno, este verán foi un pouco raro. Por qué? Pois mira, fixo moito calor e eu creo que están estresadas. A ver, vamos a intentar coller unha porque é para enseñarvos, porque están estresadas que non hai manera. Pero se non, Alba, colle ti a Federico. Eu intento, salta. Non debería, é un home pacífico, pero bueno, a ver. Federico, ven aquí. Simplemente quero coller a tua compañeira. Mira, Enriqueta, ven. Teslle nomes? Enriqueta, bautizada. Certa. E ora cal é? Xa se mezclou? Claro, ese é o problema, son moi iguales. Mira, entre as dúas non facemos unha. Levas un minuto, de momento levas pouco. Podemos parar o cronómetro, desistimos 5 minutos despois xa, Pois sí, isto está que están sin formalizar nada. Non hai maneira, Así non se pode. Era para ensinarvos síntomas das galiñas estresadas, porque teñen síntomas. Pois sí, a ver, dice que a galiña cando está para poñer os ovos está ca cresta coloradiña. E estas, bueno, a verdade é que moi colorada non está. Se comparades con Federico, que a ten roja por completo, pero estas están medio blanquiñas. Foi moito calor. Bueno, deberían poñer un ovo diario, pero estas son medias palanquinas, É que andando correndo atrás delas non houve maneira. Total, se non hai ovo. Bueno, pois vamos mirar a ver se hai algo. Espera. Bueno, se poñerían. Mira, son pequeniños porque son polas novas, pero bueno, da igual. A papalos. E deixalas, que miñas pobres. Que estrés. Bueno, polo menos ahora xa lle ven un pouco fresquiña. Sí, ahora sí, a cousa cambia.